forasteiros e forasteiras que estades hoxe con nós. A formación ten varios máster. Esta noite escribín rápido un decálogo de sentimentos e de afirmacións arredor do San Froilán, que todo é posible no San Froilán. Quinto, fagan o favor que volva Ángel Nieto Froilán. Como xa dixen durante anos nas instalacións de Frisa, despois prometín ser breve e vou cumprir. Estiven os mecánicos na Praza do Ferrol. Pilar chega ao inverno. Pasadeo ben, se liou. Viva San Froilán!